Non, o que dixen foi que esta mañá non foi á escola porque está moi enfermiño, meu pobre. Deleítame coa historia da túa vida, empezando por hoxe ás 8:30, primeira clase, Historia de Norteamérica, e fai que sexa moi boa. Algo do estilo de latei a clase para poder doar un ril. Dani, volviches ir ao cine, verdade? E ese vello atolado é o teu cómplice. Demo, Dani! Xa ves, aí me tes mentíndole a unha directora. A túa nai, fundadora da Asociación de Pais de Alumnos. E para qué? Para que ti poidas ir ao cine. Eu non elixín nada disto, eu non o elixín. Eu non dixen, ei, por que non? A ver que tal é quedar viúva antes dos 40, imos probar. 9 letras e empeza por P. Xesús, chego tarde, teño que ir traballar. Paso o ferrollo de arriba en canto eu peche a porta. E non lle abras a ninguén. Tes idea da hora que é? Chamou a poli, ali non estabas, aquí tampouco. Aí fora hai 9 millóns de rapaces armados e iso é todo canto tes que dicirme, vale? Queres entrar dunha vez? Dani, por que non me dixeches que ya que era policía e que pasaras toda a noite na comisaría mirando fichas? Puideches ter 2 minutos para chamar a túa nai. Non, a túa licencia para matar caducou hoxe ás 4 da mañá, meu homiño. Ven aquí e come os ovos. Só era curiosidade. Non está en ningunha das miñas listas. Pero ti sí, Daniel. Non. Has morrer de vello. Eu non fago ficción. Non é o meu campo. Sinto. És un homiño moi valente. Pero por desgracia non moi listo. Eu no teu sitio buscaría a outra metade da entrada.